Bueno, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, disculpar se cadra a incomodidade que tedes para realizar o vosso traballo. Segundo, pois, darvos as grazas por a vosa asistencia a esta roda de prensa, non? Bueno, estamos aquí para dar conta das próximas mobilizacións que imos a levar a cabo en Galiza, que xa están precedidas de unha serie de mobilizacións que levamos desde o mes de xuño, desde que a Consellería de Educación anunciou de maneira unilateral e aplicou tamén de maneira impositiva pois a modificación do que é a nosa xornada lectiva e tamén da ampliación de funcións que non nos corresponden, como é a custodia do transporte escolar. Este inicio de curso, sin lugar a dúbidas, pois veu a amosar que realmente non só no seu día, cando nos dicíamos que as consecuencias que iba a traer pois esa aplicación desas medidas que iba a ser nefasta para o ensino público, dicía de que non só demostrou eso, senón que vai moito máis alá do que mesmamente pensábamos nun principio, non? Estamos ante un inicio de curso que está planificado, sin lugar a dúbidas, en función de beneficiar ao ensino privado concertado, está planificado tamén en función de liquidar, desmantelar o que é o ensino público, empeorar as nosas condicións de traballo como profesorado e tamén empeorar a calidade do ensino. Este inicio de curso evidenciou todo o que estou a dicir, na medida en que desapareceron 1.200 postos de traballo de profesores, hai sobre 1.200 profesores menos neste momento no ámbito educativo público na Galiza. Ao mesmo tempo levouse a cabo a supresión de 126 unidades tamén no ensino público e supuxo o peche de 14 unitarias. Sin embargo, isto contrasta co beneficio, coa aposta, co reforzamento do ensino privado concertado. Aí temos a creación de 9 unidades de ensino concertado. Aí temos a extra que acaba de conceder a distintos centros que teñen concerto, por encima deste concerto, de 220.000 euros para a educación especial. E aí temos actuacións, por exemplo, últimas, que é a reducción de 8 millóns con 7 millóns de euros que se van a reducir no ensino público. Isto evidencia que realmente os recortes única e exclusivamente afectan a ensinanza pública, que debe ser un alicerce fundamental para o avance de calquer sociedade. Pero tamén estamos ante un inicio de curso que, sin lugar a dúbidas, pon en evidencia unha consellería que persigue ao profesorado. Realmente temos que dicir isto porque todas as medidas que está tomando van en detrimento das nosas condicións laborais e profesionais. Non só se nos amplía a nosa xornada lectiva, senón que se nos obriga a facer funcións que non corresponden aos docentes, como é a custodia do transporte escolar. A nós reduceuse os nosos salarios 7%. A nós impídesenos ter a matrícula gratuita como tiñamos ata agora na universidade. A nós liquídase a xubilación anticipada a LOE que tiñamos hasta agora. E poderíamos continuar. Isto, evidentemente, co respaldo ou, noutros casos, coa iniciativa da propia Consellería de Educación. Por lo tanto, estamos ante medidas que persiguen, evidentemente, o noso deterioro, que mandan mensaxes á sociedade de descrédito, de desprestixio do profesorado. Pero estamos tamén ante un inicio do curso que, sin lugar a dúbidas, de alguna maneira, está poñendo en tela de xuicio a calidade que debe ter un servicio público. Aí está que, con máis alumnado matriculado, hai menos profesorado. Iso supón, sin lugar a dúbidas, masificación. Un número irracional de alumnos por aula. Iso supón que non se vai poder levar a cabo os desdobres, a atención individualizada e personalizada, a atención, en todo caso, á diversidade, a atención á orientación. Vai ser imposible, evidentemente, levar a cabo grupos flexibles, o que vai a supor que o alumnado que máis necesita, que o alumnado que peor realmente ten a súa marcha nos estudios, se vai ver, de alguna maneira, mermada a súa posibilidade de alcanzar os obxectivos que ten marcado o sistema educativo. É que dicir, con estas propostas, con estas actuacións, é lógico e normal que non só se resinta o sistema educativo, senón que o fracaso escolar realmente non se aminore e que mesmamente se pode incrementar. Por lo tanto, non nos queda máis remedio como organizacións sindicais, e así polo menos desde a CIGO temos claro,
que estamos ante unha situación realmente grave, ante un ano negro para o ensino público, e nese sentido temos a vontade de, evidentemente, de levar a cabo pois un paro de media hora, como sabedes, o día 20 e unha folga xeral o día 21 e 27 en todo o ensino público. Só nos queda decir que, evidentemente, se non continúa a prepotencia, se non continúa o autoritarismo, se non continúa pois o despotismo por parte da Consellería, pois somente se nos podríamos ver abocados, decía outro, a non levar a cabo esta folga. Como evidentemente a Consellería de Educación está imposta no que é o autoritarismo, no que é unha actitud totalmente dictatorial e que non está nin moito menos disposta a retirar a orden que fixa neste momento o incremento do horario lectivo do profesorado, que nos obriga a facer outras funcións e que, polo tanto, supón deterioro do ensino público, evidentemente, nós continuaremos con estas mobilizacións e mesmamente non desbotamos outras nos futuros. Só facemos un chamamento a que a Consellería de Educación faga un xiro copérnico no que ten que ver a súa política educativa, que leva consigo que evidentemente deixe de atacar ao profesorado, deixe de atacar ao ensino público e se veña realmente a cordura, a negociación e ao consenso e a defensa dunha ensinanza pública que todos os ciudadanos galegos necesitamos. Nada máis e moitas grazas.